Bueno, os amigos, miñas amigas. Hola. Para os que non saibades o que é, o feito a man, o feito a man. Bueno, ben podría ser. Somos un rollo de artesanía. O tamén un rollo porno, porque feito a man, pode ser calquera cosa, pero non, é un festival de música impresionante. Moita música. Moita música. Moito bo rollo. E sobre todo nós, vamos a estar aí o día... O 18 de agosto, xoves. Xoves. E a que hora? Oxe xoveu, non? Oxe xoveu. Mañán mércoles. A que hora? A que hora? As... 7 7 media, ¿no? Eu estaría un poquinho antes, ¿eh? Bueno, 7. Bueno, eu ás 6 e cuarto xa estou aquí. Eu ás 3. Aquí estamos na Vía Sacra, diante das crechas, non vos na catedral, ¿sabes? Un bico. Na catedral no, na catedral no, me cago en yo. Veña, salvos. Chao.